Primeira parada do Galicia Noticias en Ribeira. Declara en comisaría o mozo que, segundo confesou el mesmo, matou o pai en Aguiño. Imos en directo ata Ribeira. Xoel Rodríguez, polo pouco que trascendeu, parece que todo aconteceu nun episodio de defensa da súa avoa. Sí, esa é a versión que mantén ese mozo de 24 anos de idade que, lembremos, onte contra as 2 da tarde asasinaba a seu pai de 47 anos de idade na súa residencia no lugar de Aguiño, aquí no concello de Ribeira. Esa explicación deberá de ser agora contrastada, non obstante, polos axentes no marco dunha investigación que continúa nestes momentos aberta. De feito, ese mozo atópase aquí no interior destas dependencias da Policía Nacional de Ribeira, a espera de que mañá pase previsiblemente a disposición xudicial. Fontes policiais, ademais, citadas por algúns medios, apuntan a que a Policía Local xa tería acudido nos últimos anos varias veces ata ese domicilio por problemas similares. Lembremos que este mozo dende un primeiro momento estaría colaborando ademais cos axentes, a quen lles recoñeceu efectivamente que actuara así logo de sorprender a seu pai de 47 anos maltratando presuntamente a súa avoa. Parece que foi o propio mozo de 24 anos quen avisou un veciño. Arruinei a vida, pegueille 3 tiros na cabeza a meu pai. Despois confirmouse que foron 2 cunha carabina de 20 mm que supostamente conseguira no mercado negro, sen permiso de armas. A información sae de achegados e do relato dos familiares directos cos que pudemos falar. Contan que o pai se enfrontou ca sogra un día máis. Estaba aquí 2 coches de Policía Nacional e 2 coches de Policía Local, que, bueno, non é a primeira vez que está nesta zona. O que menos esperábamos é unha noticia como esta. Lo que se comenta es que había maltrato en la familia, que los chiquillos desde pequeños habían vivido maltrato en la familia, en la casa, que ya tuvo que ir más de una vez la policía a su casa. Compañeiro de pesca é o primeiro en axudar, e tal, despois na casa sei que era outro tema. Sei que era o día a día, desta vez o enfrontamento veu porque a avoa lle servira a comida ao neto antes ca el. Outro episodio de violencia verbal. Din que non lle puxo a man enriba, pero o rapaz estoupou. Demasiados anos de aguante. Nadie ten dereito a matar a nadie, pero a veces hai circunstancias. Ahora hai tantas cousas que non sabes a quen facerlle caso. Mellor é non xusgar e cando sepa, dame pena ao rapaz, evidentemente. Malia que se sabía, ninguén esperaba algo así. Tampouco a nai do detido, unha muller que estaba traballando na fábrica cando ocorreu todo e de quen só escoitamos boas palabras. Denunciara ao marido varias veces, botara o da casa, pero sempre había un perdón. Unha constante nos casos de violencia machista. Das 9 mulleres asasinadas nos 2 últimos meses, só unha denunciara e 7 seguían convivindo co seu agresor. Como mujer que soy, yo eso no lo entiendo. Ponen una denuncia de malos tratos y siguen viviendo con el marido o la pareja en casa. Así no nos ayudamos entre nosotras. A vítima de 47 anos andara embarcado, pero levaba tempo sen ir ao mar por unha incapacidade. Arquivado o caso do home que aparecera morto encadeado no porto de Ribeira o pasado mes de abril, o falecido de 43 anos aparecera parcialmente mergullado e suxeito cunha cadea e un cadeado nunha escaleira do Peirao. A instrucción desbota a intervención de terceiras persoas no suceso. Nin atopou indicios criminais, así que dan o caso por pechado, polo menos de xeito provisional.